Ola, son Marco Coach, estou aquí no parque de gimnasia ao aire libre para maiores das Gándaras, aquí na cidade de Lugo, nas Gándaras. Vou facer uns exercicios nesta barra fixa, comezando por uns estiramentos de perna e espalda hacia detrás sinxelos, lanzando o pé. Vou facer de costas para que sabes ben como o fago, lanzando o pé e outro pé, e coas mans agarradas, estirar ben a columna, alternando un pouco o brío de pé antes de lanzar o tacón, para estirar ben o que son toda a espalda, perna, os brazos, todas as costas. Ahora vou cambiar, facelo hacia adiante, fago igual, lanzando máis hacia arriba, que xa sen estirar tanto os brazos, pero si estirando o peito, os pectorales. E agora vou intentar facer algo un pouco máis complicado. Primeiro vou estirar ben os brazos para que non me esvaren as mans, evitar así unha caída, porque este terceiro exercicio xa é un pouco máis complicado. Sería subir as pernas e apoyalas aquí na barra, girándoas e soltando así as maus. Así podemos facer uns abdominales. Tamén somos capaces de ter equilibrio, ainda que é un pouco máis difícil, leva menos esforzo, quedarse así colgando unhos segundos, 2, 3, 4, o que podamos, e xa teríamos unha boa serie de estiramentos para botar unhas carreiras. Así que hoxe xa estirei ben os pectorales e as costas para correr solto e con soltura adecuada. Gracias por verme, non esquezades suscribirvos ao canal.